xa non sangra as feridas desas garras que me cubría de ti como a un ser de luz chegaches o meu balcón e eu como a un peixe que na ave se transformou. L'escritor recuell en un volumen fantástico un catálogo de criaturas invisibles para la xente mayor. As feridas desas garras. El breve inventario de los seres escondidos é un libro infantil que está a medio camín entre a literatura e a ciencia. Lo que se trata neste traballo basicamente é un volume onde se fai un catálogo de un montón de seres que se tratan como escondidos porque só los poden ver os nenos e non os adultos. É un libro nel que tanto el público infantil como el adulto poden atopar un montón de capas diferentes de interpretación. Este libro nace da imaginación dun neno pequeno. El meu fillo, que se chama Orión, non é diferente del resto de nenos, todos ten unha imaginación tremenda. E Orión foi imaginando como os seres que podrían ser animales, que podrían estar neste mundo, en realidad non tan, pero él foi explicándomos, foi dicíndome como son as camarsopas, foi dicíndome como son os cablolillos e os picocos, os seres que, aunque non los atopemos na naturaleza, ben podían estar. Lo que femos aquí é un catálogo de todos estos animales, damosles unha parte de explicación científica e deixamos outra parte para que os nenos e as nenas, ou tamén os adultos e as adultas, podan dibuxallos e expresarse de alguma forma como los imaginan ellos. Cando eu era pequeno, devoraba libros científicos sobre a naturaleza. Encantábanme as fotos, encantábanme as descripcións, encantábame toda a parte divulgativa de todo aquello que é científico. Cando Orión e eu empezamos a traballar neste libro, dixemos, moi ben, temos que explicar a todo o mundo como é este noso mundo pequeno. Qual é a mellor forma de fer eso? Utilizar ese método científico, explicamos cómo se comportan, explicamos qué es lo que comen, explicamos cuál es la relación con el mundo humano que conocemos de verdad. Y a partir de ahí deixamos un espacio grandísimo a una interpretación mayor por parte de la xente lectora. Y eso, ainda más, lo que femos é explicar de una manera básica, divulgativa, cómo pode ser a realidad que, aunque non se pode medir, está dentro del mundo tamén noso. En el momento inicial, cando empezamos a imaginar como podía ser este libro, cando falábamos Esther de Pintar e eu, non estaba previsto que el libro fose interactivo, por decirlo de alguna forma. Pensaba que iba a ser un libro al uso. Pero Esther, con moi bon criterio, díxome, temos que hacer un libro nel que as páxinas cobren vida. Entonces falou con el ilustrador Juan Torres, un ilustrador granadino, para que dese un pouco de color ás nosas páxinas, pero non ilustrou todos os seres escondidos. Lo que propón Esther, e a min parece genial, é que destos seres escondidos queden para que os propios lectores e as propias lectoras los imaginen, los dibuixen, non só los dibuixen, sino que fagan artísticamente lo que ellos vexan a partir das descripcións científicas deste libro. Esas garras que me cubrían
El proceso de creación deste libro nace desas conversacións con el meu fillo e en realidad é un proceso que xa empezou cando él empezou a falar. Él empezaba a falar e non só eso, empezou a leer de alguma forma tamén, porque sempre nos gusta ir á cama con un montón de libros. Desde que ten 2 ou 3 anos, él iba dicíndome: pois podemos xogar a que somos X animal. Entonces él falaba das camarsopas, falaba dos cablolillos, dos picocos, e a partir de aí era solo tirar da lingua. E eu decirlle, pero como son os picocos? Como podemos imaginallos? Como se relacionan con nosotros? E a imaginación dos nenos é tremenda, non ten cortapisas, non está marcada por nada que viron antes. Así naceron todos estos seres escondidos. A partir de aí fiximos un traballo de sistematizar. Vamos a ver como todos estos seres escondidos poden ter as características compartidas e poden ter unha relación con nosotros. A imaginación de Orión, como a de todos os nenos, desborda de alguna forma. E, claro, cando empezamos con el proceso editorial deste libro, chegábanos as primeiras ilustracións del dibuixante, de Juan Torres, e tuvieron que pasar un proceso de aceptación por parte del creador inicial de todos estos seres escondidos, porque, claro, Orión imaginábalos ben grandes, enormes, ben pequenos, que non ten por que ser exactamente como los imaginaba el ilustrador. Entonces hubo un proceso de diálogo, porque hai seres moito máis elaborados, por decirlo de alguna forma, científicamente, como el fósil vivinte del Empira, que é a pedra con vida, e hai outros máis tecnolóxicos, como poden ser os OMP, que solo viven en el espacio, e outros que son máis como animales de verdad. Claro, ese mundo está na cabeza dun neno. Como pasamos eso a ilustración? Dialogando. Este libro inxértase de alguna forma na tradición de animalarios que lleva habendo desde a época medieval, incluso antes, desde Borges, desde un montón de traballos que preceden, incluso Pokémon. Pero tamén se inxerta nunha tradición de seres imaginarios que non se podían explicar con as medidas nel mundo tradicional asturiano. Efectivamente, eu veño nun mundo en el que mi abola de 91 anos e meu neno de 6 anos conversan. E mi abola conta historias dos trasnos, de como as súas vecías baixaban con un trasno al hombro. E Orión contalle, sí, pois eu teño camarsopas na miña casa. E ese sincretismo, en realidad, solo fai mellorar e agrandar a imaginación dun neno e de todos os nenos que podan chegar a este libro.